sobre os cantos dos grilos convén facer varias precisións. En primeiro lugar, só cantan os machos, non cantan as femias. Eso xa nos pode dar unha pista acerca dos motivos polos quais estes individuos cantan. Evidentemente, por atraer as femias. De feito, os nosos grilos teñen dous tipos de canto. Empregan un canto máis potente que sirve para atraer as femias hacia o lugar onde os machos viven, e un segundo canto un pouco menos potente, pero completamente diferente, que é aquel que se emprega cando as femias están xa moi cerca do macho. Así que os machos cantan para atraer as femias. E isto é moi interesante porque é un exemplo de selección sexual. O que pasa é que cantar non só atrae as femias, tamén pode atraer, por exemplo, aos depredadores. E hai algunhas especies de grilos de Norteamérica que precisamente teñen dous tipos de machos. Machos que cantan e machos que non. Os machos que cantan teñen máis éxito, atraen máis femias. Os machos que non cantan o que fan é quedarse cerca dos machos que sí cantan e tentar de aparearse con algunha das femias atraídas polo macho cantarín. E podemos imaginar que teñen moito menos éxito, e de feito é así, pero viven moito máis, e iso é porque hai un parasita que ataca aos machos e que os localiza polo canto, así que é moito máis probable que un macho que canta sexa parasitado que un macho que non canta. Así que a presencia desta mosca parasita, precisamente o que fai é un equilibrio dinámico entre dous tipos de machos que cantan e machos que non. Os machos que cantan teñen moito éxito, podemos decir que viven unha vida breve pero moi intensa, e os machos que non cantan teñen menos éxito pero viven moito máis tempo, co cual ao final pode haber un equilibrio entre o éxito reproductor destes dous tipos de machos. E por último, convén tamén decir que os machos dos grilos en realidade non cantan, o que fan é frotar unha ala contra a outra e polo tanto é máis estridular que cantar. Pero bueno, xa sabemos, os machos dos grilos son os únicos que cantan e cantan para atraer as femias.